A traxedia volve golpear a localidade sonense de Portosín, neste caso co falecemento de dous mariñeiros que ían a bordo do Sempregueto. Os mariñeiros falecidos son Francisco Betanzos, de 48 anos, veciño da parroquia de Caamaño, e Abdelkabir Aniba, de 45, de orixe marroquí, aínda que afincado en Portosín dende hai moitos anos. O primeiro deles foi rescatado con vida do mar e trasladado polo Helimer 402 ata a Coruña. Falecía momentos despois no hospital coruñés. O segundo dos mariñeiros falecidos atopábase desaparecido. Nos labores de busca participaron efectivos de salvamento marítimo e gardacostas de Galicia, xunto a varios barcos pesqueiros, lográndose atopar finalmente o seu corpo tamén sen vida. O resto da tripulación, un total de 8 mariñeiros, foron rescatados con vida por outros barcos que se atopaban preto da zona do naufraxio. Todos eles están ben, aínda que continúan en observacións. Que a cousa foi moi rápida, que menos mal que foi ás 2 da tarde, que estaban no comedor, porque ele estaba a unha milla de distancia. Dolle tempo a recoller aos 8 mariñeiros, outro barco recuperou a Kiko, que foi o que levou o helicóptero, faleceu no trayecto, despois do barco saleu máis tarde xa, pola tarde, outro mariñeiro de orixe marroquí, Aníbal, moi conocido na zona, moi bon rapaz, que colleu outro barco máis. Polo de agora descoñécense as posibles causas do viramento do barco. Regresaba xa a Porto despois de participar na campaña do Bocarte, aínda que todo apunta a que puido deberse a un golpe de mar. Están pensando que foi un golpe de mar que lle fixo virar ao barco, escorar ao barco e non recuperou. Bueno, agora eu creo que isto teno que determinar as institucións competentes sobre o sinistro, eles saberán máis ben como foron as cousas. Un duro golpe é unha nova traxedia para unha localidade como é Porto do Son, moi vinculado ao mar. Duro porque, bueno, dunha forma ou doutras, temos todos os anos, temos unhas malas noticias, unhas desgracias como esta, non? Xa hai 2 anos, cando o barco que cayou aquí do patrón maior de Portosín, aí no Castro Baroña, que faleceu un mariñeiro. O ano pasado, pois, os rapaces que saliron desde Coira co kayak, que tamén 2 ainda non apareceron hoxe, e agora esta desgracia, a verdade que, pois, moi mala noticia, non? E nada, pois, agora estar ca familia, darlle o apoio todo, e dentro do malo, pois, ainda menos mal, porque iban 8 mariñeiros, 10 mariñeiros, perdón, se non chegan a estar un barco cerca, pois hoxe podíamos estar falando dunha desgracia moito máis grande, non? Xa así foi unha desgracia enorme. A Corporación celebrou esta mañá un pleno extraordinario e urxente, no que se acordou decretar 2 días de loito oficial. Durante este tempo, as bandeiras do Concello ondearán a media asta en sinal de do polos 2 mariñeiros falecidos. Tratábase de 2 persoas moi coñecidas e queridas na vila. Francisco Betanzos será soterrado mañá pola tarde no cemiterio parroquial de Caamaño. En canto ao segundo dos mariñeiros falecidos, tanto o armador do barco como o propio patrón maior manifestaron as enormes dificultades que está a topar a familia para encontrar un lugar en Galicia onde lle poder dar sepultura de maneira acorde ás súas crenzas religiosas, facendo ademais un chamamento público para tentar atopar o antes posible unha solución.